Aquí, neste corral, non hai liberdade, por culpa dun galo moi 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 malo, chamado Lompío. Tamén vive neste corral Isla Pitiña, Puma Pitiña, Moura Pitiña e todas as pitas que se vos poden ocorrer. Podes ver como é Lompío, ten os ollos de vidro dourado. De sombreiro, ten unha crista vermella e o seu corpo está cuberto por plumas rechamantes. Vai, do máis elegante. Camiña con fachenda e asusta todos coa súa canción. Kikiriki, eu son o que manda aquí. Rosa Pitiña, que era moi listiña e moi guapiña, pensaba: se todas estas pardas me deixasen comer a min os grans, veríase don Pío que era máis fermoso. Eu son a que debería mandar aquí. A Moura Pitiña e todas as seis pitiñas andaban todo o día pendentes de don Pío. Tiña medo de que se atrogase, tiña medo de que lusase as panas. E cando el cantaba, como cantaba don Pío? Kikiriki, eu son o que manda aquí. Ela respondía: ti, ti, e soamente ti. Cando don Pío preguntaba: quen é o máis listo? Ela respondía: ti, ti, e soamente ti. Como a Pitiña, que era máis nova no corral, quería ver quen era o que cantaba desa maneira. Vou subir ata ese poste, teño que ver quen é o que canta desa maneira tan estrambótica. Pinta Pitiña dixo a Pouga Pitiña: baixa rapidamente de aí, se te ve don Pío vais a armar unha das boas. Pero xa era tarde, don Pío salía con a Pitiña, estaba moi moi enfadado. Kikiriki, eu son o que manda aquí, esa barba va máis alto que a min, non pode ser. Como cantaba don Pío? Kikiriki, eu son o que manda aquí. Don Pío tiña empezado a pasar, hoxe en día decidiu comer un sígaro. Non podía nin voar nin contar como sígaro, pero como lle sabían tamén, decidiu comer un cada día. Que rico! Que ben sabe este rei, señor. Non pudo voar nin cantar como a él, pero sí saborear este manxar. Eu quero roubar as as de Pouga Pitiña, tanto pásalo comín que se me doe a barriga. Podería roubarlle as plumas a Pouga Pitiña. Seguro que as tontainas das esas pitiñas poden contar con a má. Pola noite, silandeiras, as cisapitiñas axudaron a don Pío a roubarlle as asas Pouga Pitiña. Para poder axudar a don Pío, as cisapitiñas puxéronse unha en riba da outra ata formar unha escalera, para que don Pío rubiu, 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 ata chegar ao tellado da igrexa. Agora que estou aquí, como vou baixar? As novas as pésame moito, e ademais con elas non podo voar. As patas de don Pío foron medrando. O seu corpo ia arrepiando, empapelose cada vez máis e máis e máis pequeno. Esa pitiñas, axúdame, quero baixar! Pero xa era tarde, don Pío, as seis pitiñas andaban detrás de don Pisto, o novo galo cunar, e don Pío quedou convertido nun cataventos. Kikiriki, eu xa non son o que manda aquí!